Que familia? Bueno, hoxe vamos a facer unha receita destas que gustan en todas as casas. Vamos a facer unha pizza, pero unha pizza moi especial. Unha pizza de lacón con grelos e queixo tetilla. Para comezar, temos que facer a nosa base. Vamos a amasar na casa, que é algo moi doado, é algo que relaxa. A min dame moita vida. Sabedes por que me gusta tanto amasar? Porque antes de cociñeiro fun paradeiro. É algo que a min me apasiona. Poñerme a facer unha empanada, unha pizza, pasta fresca, calquer cousa que sea amasar e que, vamos, a min me enche. Hoxe vamos a facela moi especial, unha pizza galega 100%, como os decía, de lacón con grelos e queixo de tetilla. O lacón xo temos cocido en liscos, e os grelos vamos a cocelos desde frescos, os grelos da nosa horta, pero podría ser unha pizza de aproveitamento, donde con ese lacón con grelos que nos sobrou do domingo, facemos unha pizza fantástica. Si non, os grelos poden ser de bote, que tamén os temos galegos e moi bons. Neste caso, faltaríanos un ingrediente que, sobre todo, os que tendes a sorte de vivir na aldea, téndelo habitualmente, tendes sempre casi todo o ano, que é o ourego. Neste caso, vamos a ver o noso reporteiro recadeiro, que sempre nos consigue todo o que lle pedimos, a ver se nos consigue un ourego galego, especial, e pode ser ecolóxico. Rafa, por onde andas hoxe? Refrescou, Caramba. Hola, Miguel, compañeiro. Oído en Palas de Rei, chef. Oído en Lugo. Se queres ourego, eu vouche levar un ourego de calidade. Un ourego bonsai. Que para iso son o reporteiro recadeiro. Sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, sabedes ese que di Pepe? Ti es Pepe ou dos aspersores, non? E dille Pepe, eu? Cada día son peores. Preséntovos a unha muller que sabe moito de plantas medicinais e plantas aromáticas, que é o que vimos, a por ourego. Aquí cultivades ourego. Sí, hola Rafa, pois sí, estamos aquí en Milulloa e cultivamos, bueno, plantas medicinais aromáticas. Intentamos, bueno, eso, a recuperación de estas plantas medicinais. E nada, si o que tes aquí ourego, precisamente, sí, que viñas por él, vale? Ela é Carmela, é bióloga, ademais de socia de Milulloa. Como se chama a túa compañeira? Chusa. Chusa, que está por aí detrás tamén, está traballando, pero sodes unha cooperativa, non? Sí, somos unha cooperativa de traballo asociado. Levamos 20 anos neste campo. Bueno, vamos para o 21, me parece xa. No 2001 iniciamos a actividades, un pouco fomos pioneiras no seu día, cando non había ninguén que estivera, bueno, cultivando plantas medicinais, pois un pouco, pois, Como é o proceso entón de secado? Pois nada, eso, a recolección é ali, recolecémonos con unhas fouces pequeniñas e tal, e nada, traémola para aquí, e aquí temos un sistema de carros que, bueno, pues moi ventaxoso porque bueno, non absorbe, a soledade non lo permite, porque ese tipo de rede non absorbe suciedade, co cal é facilmente lavable, é moi lixeiro, co cal, bueno, pois tampouco, como facemos este traballo repetitivamente moitas veces, pois, bueno, non pesa casi nada, como podes comprobar. Circula moi ben o aire, e nada, o que facemos é recollelo aquí, e acto seguido entramos na cámara de secado, porque isto hai que deshidratarlo a menos de 35 grados para que non perda ninguna dos principios activos, ni desas aceites esenciales que lle aporta o sabor aos platos, non? Sí. Entón, hai que ser unha temperatura inferior a 35 grados. E nada, sobre pedidos, cando alguén nos chama dun restaurante, dunha tenda, porque traballamos con produtos de moito de proximidade, pois facemos o pedido, envasámoslo aí no laboratorio e todo de forma tamén manual, unhas básculas de precisión, porque son, bueno, pesos moi pequeniños e nada, envasamos ali, chamamos o mensaxeiro e chega ao seu punto de destino. Miguel, aí che vai, disfruta, compañeiro. Estaremos atentos, Graciñas. Sí, gracias. Gracias, Rafa. Bueno, a verdade é que isto ule de maravilla, que nos trae recordos sobre todo a época de matanza, non? Ese ourego que se botaba nos chourizos, na zorza, bueno, é espectacular. Bueno, vamos a comenzar, vede comigo, vamos a prender o noso forno, vamos a poñelo na función xa que ten para a pizza, e aí, arrancando. Moi ben. Bueno, vamos a comenzar, como dixen antes, con algo que me apasiona, que é amasar.
vamos a facer un volcán ca nosa fariña. Aquí temos o volcán. Vamos a engadirlle un pouquiño de sal. Vale? Un pouquiño, un par de culleradas de aceite que lle vai a dar ese ligazón e máis esa untuosidade a esta masa. E por outro lado vamos a mesturar un pouquiño de auga morna con oso lévedo. Mesturamos e damoslle unhas voltiñas para que se desfaga xa aquí e así o noso lévedo empece a traballar. Neste caso utilizamos levadura de panadería fresca, non? Que podedes comprar na panadería de barrio, na panadería de confianza, na tenda de barrio que tendes cerca ou no supermercado. Vale, tamén poderíamos usar a levadura que de panadería, pero que é seca, non? Tamén nos valdría para esta receita. Pero a mí me gusta máis esta levadura, porque esta ten un arrecendo, ten un olor que me recorda a eses tempos da panadería de meus pais, non? Cando entraba xa e olía esa masa que estaba fermentando, bueno, que recordos. A verdade é que me gusta moito amasar porque me leva a cando era neno, non? Cando era máis xoven e tiña que traballar na panadería de meus pais, non? A verdade, me encanta. Bueno, fijaos, vamos a ir mesturando pouquinho a pouco e vamos a intentar sempre ter unha man libre. Vamos a ter unha man ca que manchamos, ca que facemos a nosa masa, e outra que a temos libre por si temos que botar man de un pouco máis de fariña, de calquer utensilio. Vale, pois vamos pouquinho a pouco, mesturando e incorporando a fariña, pouco a pouco. Vale, isto podemos facelo aquí en riba dun mesado que teñamos limpo ou podemos facelo xa directamente nun bol. Pero a mí me gusta máis facelo aquí, non? Porque ten ese romanticismo, esa forma tradicional de facer a masa, non? Como fan as nosas nais ou as abuelas na aldea, na casa, non? Vamos pouquinho a pouco incorporando. Aí, perfecto. Vamos xuntando todo, pouquinho a pouco. Vamos aí aproveitando. E a fariña, sempre temos que ter un pouquiño máis de fariña da receita que teñamos, porque as fariñas non sempre van a absorber a mesma cantidade de auga, non? Depende moito da humidade que teña a fariña, da humidade que haya no ambiente, do tipo de fariña, vale? Vai a cambiar moito, por eso sempre vou ter un pouquiño máis. Bueno, fijademos como isto xa liga, xa casi temos unha masa para botarlle as dúas mans. Vamos a xuntar todo, pouquiño a pouco. Aí estamos. E agora xa vamos a mesturar ben. Fijadevos, casi non quere fariña, un pouquiño máis e vamos a botar. Ahora a hora de traballala. Vale, vamos a engadirlle un chisquiño máis de fariña. Sabedes, para eso precisamos ter unha man limpa, non? Para poder utilizala para estes menesteres. Vale, con este pouquiño. Perfecto, xa vedes xa vai ligando, xa ten corpo e agora simplemente é ir amasando. Primeiro cunha man hasta que se nos solte desta man e logo xa lle podemos botar as dúas mans. É moi importante ter as mans lavadas, non? E a superficie onde vayamos a traballar tamén que este ben limpia e ben lavada. Vale? Non son un poquinho máis de fariña, xa vai collendo o corpo. E agora xa podemos utilizar as dúas mans. Con esta aproveitamos e soltamos toda esta masa que temos aquí, con un pouquiño máis de fariña. Vamos a engadir un pouquiño aquí na propia man. Vale, e aí agora cando soltamos toda esta masa e continuamos amasando cas dúas mans. Moi ben. Aí a temos. Fijadevos que agora xa ten un corpo. Ahora simplemente temos que darlle un pouquiño de amasado hasta que nos quede unha masa elástica, pero sedosa, suave, vale? Que a mesma masa nos vai falando. A masa é un ser vivo, por eso me gusta tanto amasar, non? Porque ela mesma che vai dicindo cando está, vas notando na textura, vas... Bueno, é maravillosa. A min, isto que me trae tantos recordos de esas noites, non, de traballar no pan, que bueno, a verdade é que os panadeiros había que reconocerlle moito máis o seu traballo, non? Porque botan desde altas horas da madrugada traballando
para que nós teñamos este pan fresco, ese pan tan bo que temos aquí en Galicia. Vale, xa vamos tendo a nosa masa. Solamente darlle unhas voltas e xa casi a temos. Recollemos un poquinho desta fariña. Vale. Bueno, xa vedes que é moi sinxelo isto de amasar, nos leva nada. En 10 minutiños xa temos a nosa masa feita. Fijadevos que masa máis suave, simplemente vamos a boleala un pouquiño, vamos a botar un pouquiño de fariña onde vamos a poñela para que non se nos agarre. Terminamos de boleala. Mirade que masilla, que boa pinta ten. E vamos a deixala aquí tapadiña cun un pano limpo sempre, ben limpo. Deixámola aí a repousar, a descansar nunha zona quente, aquí na nosa cociña, no noso fogar. Vale? Vamos a lavar un poquinho as mans e vamos a continuar ca nosa receita. Agora lle toca o turno aos grelos. Eses grelos que temos tan bons. Estamos en tempada de grelos. A verdade, vamos a emprender e poñer aquí 4 ou 5, aí está. Que vaya que encendo xa auga. E vamos con os nosos grelos, mirade que cousa, que grelos frescos da nosa horta, que pasada. Bueno, simplemente vamos a aproveitar un poquinho a folla, sacarlle os tallos, que non nos interesan para esta receita. Si fora, pois, para facerla con grelos, ou que outra receita de verdura cocida, pois, están moi bons os tallos tamén nos aproveitamos, non? Neste caso, non nos interesa que vayan os tallos máis gordos, pero sí, un anaco deles sí que vai. Vale, vamos limpando o noso grelo. Como vos gustan máis os grelos? A min é que me fascina, me gustan de tantos xeitos, de tantas formas, e agora que temos a posibilidade de comelos en calquera época do ano, porque temos varias empresas galegas que os cocen, os envasan por nós e os temos todo o ano, que nos dá moito xogo, non? A min, bueno, unha tortilla de grelos, un revolto, é que me gustan en todos lados. Bueno, unha empanada. O sea, hoxe facemos a pizza de lacón con grelos, pero unha empanada de lacón con grelos. Buah, é que estou salivando xa. Solamente con pensalo, estou salivando. Bueno, os nosos grelos, por suposto, teñen que estar ben lavadiños, vale? Estamos solo sacando o tallo, pero xa os temos lavadiños. Por aquí. Nada, nos quedan aquí 2 ou 3. Vamos ir tirando isto ao lixo. Hola, veciño! Hombre, Isa, que tal? Xa te estaba botando de menos. Pois mira, hoxe non veño sola. Non Traio ves un sola. agasallo. Non me digas eso. Mira pa aí. Bueno. Que sempre levo, ás veces tamén traio, De verdad, que mala fama che dou, ao final eres unha xoia. Mira pa aí, acordeime de ti porque vin este pimenteiro e dixen eu fijo que lle gusta. Bueno, é que me ven o pelo Que che para a receita parece? de hoxe. Ai, Porque sí? hoxe estou facendo, fíjate que cousa máis bonita. Uns greliños. Uns greliños. Pero vamos facer unha pizza de lacón con grelos, que che parece? Unha explosión, eu quero un cachiño, Bueno, no, vamos, además co agasallo que me traes hoxe, vamos, non pode ser de outro xeito. Pois sí. Bueno, Aló que vas. é que che parece se me vas, xa que me truxeches eso, me ven tamén, se me vas recheando con este pimento que teño aquí tan bo. Xa dicía, eu aló pa que che ven, que vas a facer con Home, el? pois mira, para rematar o meu prato, que cando teñamos a pizza xa feita, fora do forno, poñémoslle un fío de aceite, un pouco de pimentón, como nunca comeches só lacón así con, Sí, con pimentón, e con, sí, con aceite, uf, pois. está buenísimo. Claro. E vaslle poñer a pizza tamén. Vamos a poñer a pizza tamén para cando este rematada e salindo do forno. Moi ben. Que che parece? Bueno, xa che traio o terriño, que quede claro, limpiño así no precio, claro. Non tiña dúbida que ti xa o traías xa preparado. Claro, xa viña preparado. Pois mira, agora que falas de pizza, nós xa estamos mirando as vacacións do verán. Ai, que ganas de viaxar, Ai, verdad, Dios mío, a ver se podemos ir salindo algo. Pois, queríamos ir a Italia, eu nunca fun. E xa estou mirando a ver que receitas que podemos pedir por aló de comer. E digo eu, vin moito pizza, focaccia, todo eso. Vale, entre pizza e focaccia, cal é a diferencia? Bueno, hai unha grande diferencia, non? As dúas son unha base de masa, Sí. pero bueno, a pizza sempre vai rechea dun montón de ingredientes, e a focaccia é unha masa
que é un pouco máis levedada, máis altiña, máis xugosa, gordiña, claro. Simplemente é máis seca, non? Bótase un poquinho de aceite de oliva, hai quen lle bota unhas olivas, hai quen lle bota un pouco de romeu, hai quen lle bota... Vale, pero daquela para a focaccia é como a de acompañamento, o sea, o pido pizza, non de comida, de plato principal. Ti proba de todo. Eu E probo unha todo. que vas, pasta, pizza, focaccia, ti proba de todo. Pero sí é verdade que a focaccia é máis para acompañar, non? Para tomar algún outro petisco e acompañar A outro prato, vale, vale. A verdade é que vas a disfrutar. Eu tuve unha sorte de estar tamén alá en Milán, se come moi ben. Pero hai unha grande diferenza, non? Nas pizzas do norte de Italia ao sur, non? Hai moita diferenza. Pois non sei aínda onde imos ir, andamos mirando, porque claro, Dios mío, temos unhas ganas de movernos da casa un pouquiño e a ver que facemos. Despois eu da pizza, ás veces lembro-me e penso e digo, eu non me lembro de comer pizza de cativa. Ai, pois eu sí, Porque esta é unha modernidade moito. Eu de nena non comía desto. Pois eu, a verdade, que teño vos recordos, porque, como lle dixen a familia antes, eu veño unha familia de panadeiros, non? Meu pai, que era un home moi inquieto, tal, xa daquela facíamos pizzas, e despois xa facíamos nós, non? Pois, ao final recheabas co que tiñas na neveira, non? Así como se facemos unha de aproveitamento, la con granos daquela, pois, con queixo, con xamón, co que tiñas por ali. Pois eu tuve mirando e decía eu, chico, pois así, buscando información a donde ir e tal, e decía eu, pois esta é unha modernidade destas, porque eu non me lembro, na miña casa non se facíase empanada, que é a nosa pizza galega, non hai catapa. Bueno, eu creo que os italianos, creo que algún italiano veu por Galicia, veu como probou a empanada, veu como se facía, dixo, bueno, non tiña ganas de traballar de todo e non lle puxo a tapa. Tal cual, oiches, porque nós tamén a empanada facémola de calquera cousa. Todo nos sirve, é boísima. A verdade é que a nosa empanada pode ser de calquer cousa. Aí está. É que tanto pode ser de algo que xa fagamos a propósito como pode ser de aproveitamento, como xe. Moitas gracias, A ver, a mí gustame a pizza, pero eu quedo ca empanada. Eu tamén. Sí, aí está. Eu tamén quedo con unha empanada de calquer cousa, e me gusta todas. Bueno, pois daquela deixo-te traballar, e xa che deixei todo preparadinho, despois veño probar esta. Non te preocupes, che vou agardar un anaco ben grande. Vale, perfecto, pois veña, paso, botasme un berro, e xa está. Bato che cascova. Vale, chao. Bueno, pois xa temos os nosos greliños casi xa escaldados. Nada, isto é darlle simplemente 5 minutiños, non fai falta cocelos como se fose polocón con grelos, porque dadvos conta que despois de aquí vai a pizza e termina de cociñarse por riba da pizza, non? O sea que non fai falta terminar de cocelos, simplemente o que chamamos escaldar. Vale, temos na nosa auga que non vos dixen antes, xa tiñemos o noso sal botado, non? Para que teña ese punto salgado, non? Vale, xa os teríamos, vamos a sacalos. E botámoslo aquí no noso escorredor, apagamos o lume, listo. Perfecto. E que escorran ben aquí. Vale. Bueno, xa temos a nosa masa repousada. Guau, mirade. Mirade que masa. Vamos a sacala de aquí do noso recipiente. Vamos a botar isto para lavar e vamos a preparar a nosa rejilla do forno. A mí me gusta máis que poñela na placa, me gusta máis poñela na rejilla, porque así coce por riba e coce por baixo, non? Bueno, fijaos como está esta masa, que maravilla. Bueno, vamos a estirala aquí, non usamos nada de rodillo, simplemente vamos a coller un pouco de fariña que tiñemos de amasar para traballar un pouco esta masa e que non se nos agarre na táboa. Vale. E vamos estirando pouquiño a pouco, podemos facela redonda, podemos facela cadrada, podemos darlle forma de peixe se queremos, se temos nenos e o facemos cos nenos, pois darlle unha forma así máis de peixe, non? Vamos a traballala pouquiño a pouco. Vale. Tamén podemos facela según o gusto que teñamos. Hai a quen lle gusta máis unha masa ben gorda, unha masa que sea
ben grosa ou que lle guste máis comer máis pan, e hai quen lle gusta unha masa máis finiña, non? A mí me gusta que teña pan, que sea unha masa así tipo empanada galega, vale? Vale, tenemos a nosa masa. Botámosla na nosa parrilla. Vale. Témosla perfecta aquí. Vale. Xare un poquinho dos bordillos. Si queremos, damoslle así como un pequeno pelisco ao redor e facémoslle como un pouco de máis de bordillo para que non se nos escapen tampouco os restos dos ingredientes. Vale. Comezamos ca salsa de tomate. Unha culler. E vamos a engadirlle a nosa salsiña de tomate. No centro e vamos estirando pouquiño a pouco. Así. Pouquiño a pouco, botando, e que vaya estirado máis ou menos por todos os lados igual. Non ten que ser perfecta, non ten que quedar igual, non? Simplemente que leve un pouquiño de salsa de tomate por todos lados, non? A min me gusta máis unha salsiña de tomate que facemos na casa, non? Cando a tempada, aproveitamos estes tomates, sobre todo os do último do verán, non? E facemos esas salsiñas que logo embotamos e temos guardada para estas cousas, bueno, vale, temos o noso tomate xa ben repartido, vale? O ourego, fijadevos o ourego que nos mandou Durán, mirade, é que isto arrecende, bueno, a mí é que creo que esta pizza xa así simplemente co tomate, co ourego, un poquinho de queixo, xa estaría, pero de medo, non? Volle, é que como ule. Que pena que non vos chegue isto a vosa casa, pero creo que o estades imaginando, non? Os que tendes, ademais, ese recordo de utilizar da matanza, ademais, este ourego, pois seguramente que vos recorda. Vamos con o noso queixo de tetilla, neste caso, pero podedes usar calquera outro dos queixos que temos en Galiza, non? Un orzo de Ulloa, que é moi similar, un San Simón da Costa. Buah, nesta receita tamén lle quedaría moi ben ese San Simón da Costa con ese toque afumado. Puf, é que se me está, vamos, estou salivando. Vamos a cortar un par de anaquiños máis. Aí está. E creo que con isto xa temos máis que suficiente. Vale. Por aquí. Estes dous cachiños por aquí. Vale. Vamos con oso lacón, que como ben vos decía antes, podemos utilizar este lacón xa así en liscos ou podemos aproveitar un lacón que teñamos que nos sobrou da laconada do domingo, non? Que podemos usar os mismos grelos e máis o lacón que temos do cocido do lacón con grelos. Vale, engadimos un poquinho, sin cargala tampouco demasiado, non? Que ao final todo o mundo lle toque, pero tampouco que non sea demasiado cargada, non? Así. Liscos por aquí. Así, que leve un poquinho así por todos os lados. Perfecto. E agora vamos a poñer os nosos grelos. Estes grelos que acabamos de cocer. Vamos a engadirlle por aquí. Vale. Así, o noso greliño. Un poquinho por todos lados tamén. Que ricos son os grelos, Buah. Eu creo que é algo que é das verduras que máis me gustan, ainda que me gustan todas, non? Agora en tempada é que é algo que me fascina. Me gusta moito. E a verdade é que hai gran diferenza entre o grelo, o que chaman o grelo de Santiago e o grelo de Lugo, non? Este grelo de Santiago, que é un grelo ten unha folliña máis suave, máis alongada, non? E en cambio o de Lugo é unha folla máis áspera e máis redondeada. Vale, bueno, temos o noso grelo e vamos a rematar con un pouquiño do mismo queixo que temos, pero relado. Vale, un pouquiño de queixo relado, deste queixo tetilla. Como vos decía, aquí podríamos mesturar dous queixos, non? Botarlle por debaixo o noso queixo Arzo Ulloa ou tetilla e por riba o outro, non? Ou San Simón da Costa. Vale, temos o noso queixiño. Aproveitamos estes últimos anaquiños e
vamos para o forno, que vos parece? Ten boa pinta, verdade? Eu creo que xa apetece. Vinde comigo, vamos a meterla ao forno. Vamos co último paso desta receita de hoxe. Vamos a meter a nosa pizza de lacón con grelos no forno, que o temos xa quente a 200 grados, calor arriba e abaixo. Dámoslle a nosa bendición, que se cociñe 10 minutiños e nada, vémonos nun intre na mesa para emplatar. Tomade nota, así se fai unha pizza de lacón con grelos e urego ecolóxico. Poñemos a fariña enriba da mesa, incorporamos no centro aceite, sal e auga con fermento. Amasamos mesturando cos dedos ata conseguir unha bola. Deixámola repousar tapada durante 30 minutos. Limpamos os grelos, cocémolos nunha ola, escorremos e reservamos. Estiramos a masa cas mans e repartimos o tomate frito. Engadimos o orego, queixo de tetilla, lacón cocido e os grelos. Cubrímola con máis queixo de tetilla relado e enfornámola 10 minutos. Bo proveito! Mirade que pinta ten a nosa pizza. Pizza galega, lacón con grelos e queixo tetilla. Bueno, isto é espectacular. Mirade como fundeu o queixo, eses grelos que están crocantiños terminaron de facerse. E bueno, vamos a rematala cun pouquiño de aceite de oliva e un pouco de pemento. Neste caso, o pemento é a metá doce e a metá picante, pero bueno, se vos gusta como a min o picante e vos gusta a chispa, eu só lle botaría o picante. Un pouquiño por riba e vamos a cortarlle un anaco para nosa veciña, porque o prometido é débeda. E vamos, inda por riba hoxe nos truxo un agasallo e vamos a agradecerllo con este anaco de pizza. Bueno, vémonos mañán.